todos e a todas. Benvidos aquí á Casa da Cultura, ao Salón de Actos Ánxel Fole, do Concello de Quiroga. Gracias a Eloi e gracias a Helene Gómez, presidenta da Asociación Galega de Pastos e Forraxes, que damos as gracias por organizar esta actividade tan importante sobre o tema agrogandeiro frente aos incendios na montaña. E aquí xa disculparás ti, pero, bueno, falta xente que hoxe non pudo estar aquí con nós. E nada, pois, darvos as gracias outra vez a todos por acudir aquí a Quiroga. Espero que pasedes aquí un bon fin de semana. E xa Isabel, que vai a directora, bueno, a presidenta, e que vai ser a organizadora do evento, xa vos vai indicando a todos o que tedes que facer. E nada, bons días por vir a Quiroga. E un saludo moi forte de parte de todos e do equipo de goberno de Quiroga. Moitas gracias, José Luis. Nada, bons días a todos, disculpad por o retraso. Son Isabel Gómez, a presidenta da Sociedade Galega de Pastos e Forraxes. E como ben decía o señor alcalde, pois temos que disculpar a presencia de Olga e da xefa territorial da Consellería de Medio Rural, Olga Iglesias, e da vicepresidencia da Diputación, Efrén Castro. Ambos, por temas de axendas de última hora, houve cambios e non poden asistir. Gracias por acollernos no seu concello e neste espazo para poder realizar estas xornadas que se desenrolan no día de hoxe e mañán con unhas visitas. Estas xornadas nas que se falará das actividades agrogandeiras fronte aos incendios na montaña. Veremos experiencias, actividades, técnicas agrogandeiras favorecedoras para loitar contra os terribles e temidos incendios. Agradecer a vosa presencia, aos asistentes, aos ponentes e a todo o equipo da Sociedade Galega de Pastos e Forraxes por a realización e o esforzo para realizar estas actividades e estes eventos.